Fisioterapia respiratoria. O señor Martín leva un tempo sentindo que o aire non lle alcanza. Cústalle subir as escaleiras, camiñar ata o parque ou mesmo manter unha conversación sen deterse a recuperar o alento. E aínda que ás veces preocúpase, no fondo desexa algo moi sinxelo, volver sentirse o mesmo. O esperanzador é que non está só. Un fisioterapeuta experto en fisioterapia respiratoria pode axudarlle a recuperar esa confianza que cría perdida. Con exercicios adaptados, técnicas que melloran a ventilación e un acompañamento próximo, o señor Martín pode aprender a respirar de forma máis eficiente, a moverse sen medo e a recuperar a súa enerxía. Aos poucos, volvería a subir esas escaleiras sen deterse, a camiñar con máis seguridade, a dormir mellor e a afrontar cada día con máis calma e menos limitacións. Porque cando se recupera o aire, recupérase a vida. E coa axuda do seu fisioterapeuta, o señor Martín pode volver gozar da súa.